Moi boas a todos e a todas. Mira, unhas pequenas indicacións para as tarefas do módulo 3 que temos que ter en conta porque senón non a podemos dar por correctamente finalizada, non? E é o tema das licencias, vale? Xa máis ou menos estamos acostumados a que cando nos elaboramos unha tarefa en H5P, pois temos que cubrir aquí no título os metadatos, non? Aquí poríamos o nome do autor, a licencia que nos queremos e damos a guardar autor e guardamos os metadatos, vale? Eso por un lado, eso é no que ten que ver con licenciar a tarefa. Pero no momento que eu empezo a utilizar xa sexan vídeos ou xa sexan imaxes, vale? Neste caso son imaxes, pero no futuro van a ser vídeos tamén, nós temos que acostumbrarnos tamén a licenciar esas imaxes, é dicir, eu utilizo unha imaxe, aquí tedes un exemplo dunha tarefa dun memory game onde pois, subín esta imaxe e ao subir a imaxe apareceche aquí ao lado editar copyright. Entón, temos que poñer pois os datos que nós temos que ver que vos sabedes poñer, que vos sabedes cubrir isto, non? Os datos que teñades da imaxe, si ten título, autor, e se non ten título, pois nada, o autor ou cal é a orixe, os anos, o tipo de licencia, bueno, a información que teñades, nos o que temos é que ver que, pois, sabedes licenciar esa imaxe, non? E, perdoade, isto sería para as tarefas, sobre todo 3.1 e 3.2. Para 3.3, que é un vídeo interactivo, teño por aquí tamén preparado outra tarefa, non? E cando vos facedes, creades o vídeo interactivo, pois se colledes, por exemplo, un vídeo de YouTube, que é o que se suele coller, temos tamén, no momento que subimos o vídeo, aquí aparece o editar copyright, que non ten nada que ver cos metadatos, estos son os metadatos da tarefa que ti estás facendo, onde pos os teus datos como autor da tarefa, e aquí o que facemos é referenciar pois o vídeo este en cuestión, non? A orixe, a licencia, o tipo de licencia, o anos, autor, a información que teñades, vale? Entón, non vos olvidedes de que hai que poñer neste caso as licencias tanto dos vídeos como das imaxes, a parte da propia licencia da vosa tarefa que iría co voso nome. Veña, un saúdo.